Unha das grandes demandas dos veciños da Portela en Barro será escoitada. Dende hai anos, os habitantes da zona reclamaban maior seguridade para os peóns na praza de San Amaro. Un problema que será solucionado co novo proxecto da Deputación de Pontevedra e o Concello para humanizar a praza. Na actualidade, isto máis que unha praza é un cruzamento e consideramos que era necesario facer unha actuación que lle dese un carácter máis noble a este enclave. Con este proxecto, os peóns recuperarán o espazo roubado polos vehículos. Os espazos se transformaron pola imposición do vehículo e é importante, na medida do posible, revertir esa situación e dotar de espazos onde os ciudadanos e os veciños poidan facer uso e se permitan manter esas convivencia, esa correlación entre o espazo físico e a vivencia dos veciños. A actuación permitirá que os veciños recuperen a praza de San Amaro. As prazas de estacionamento serán sustituídas por unha zona de lecer con materiais urbanos e árbores. Estou convencido de que vai quedar bonito e que unha vez que este rematado, tanto para toda a xente que vive nese entorno do San Amaro, toda a xente da parroquia Portela, mesmo de todo o Concello de Barro, vai estar orgulloso desa actuación e logo que vai a dignificar moito o noso Concello para tanta xente que nos visita por motivo do camiño xacobeo. Pola zona tamén transcorre o Camiño de Santiago, pasando por el máis de 70.000 persoas ao ano. A actuación permitirá mellorar a seguridade limitando o tránsito dos vehículos. Plataforma elevada con respecto ao rasante das estradas, de forma que o vehículo vese obligado a acougar aquí a velocidade, ten unha velocidade máxima de 20 km por hora, sube o pequeniño resalto e aquí, cos pavimentos que vamos a utilizar, ele entende que ese espacio é de prioridade peonil. Ese espacio o extraño é o vehículo. A humanización desta praza beneficiará tamén o comercio e a hostelería, xa que será unha zona de descanso para os visitantes. Terá un custo de 300.000 euros e a previsión é que as obras comecen despois do verán cun prazo de execución de 6 meses.